señora Soya. Gracias, presidenta. Bueno, imos aceptar as emendas do Partido Socialista e do BNG a pesar de que non xa temos iniciativas registradas específicamente relativa a titularidade do centro e se nos pediu dende ali que o trouxésemos de maneira diferenciada e por eso o fixemos aquí. Están todos os papéis entregados, señor Centeno, dende o ano 2013, teño todos os expedientes municipais aquí, eu mesma os estiven revisando e de feito tanto é así que no pleno municipal do pasado 29 de febreiro non só se aprobou reclamarlle a Xunta de Galicia tamén por parte do seu grupo municipal do Partido Popular que asumise as obras do centro, senón que asumise esa titularidade toda vez que xa leva moito tempo todos os papéis presentados, a exención do IBI, a división da parcela, poderíamos facer aquí o relatorio, pero non se preocupe que imos voltar a falar deste asunto nesta comisión. Pero, evidentemente, claro que as obras as poder realizar a Xunta de Galicia. E vostede acaba de decir que as obras do 2013 que non foron ben feitas e que lle sorprende e que na súa emenda trasladan que hai que facer, buscar fórmulas que permitan identificar as posibles deficiencias. Bueno, as deficiencias levan identificadas moitos anos, tanto é así que o relativo á división que é necesaria xa lle dixen que xa se trasladaron en múltiples ocasións representantes da Administración. Por lo tanto, é bastante absurdo traeros esta emenda aquí. E relativo ás obras feitas, xa hai informes, porque como xa lle dixen, hai informes da Secretaría Técnica e informes da Arquitecta Técnica xa do ano 2013 as reparacións que se fixeron eran puntuais e xa se indicaba que era necesario o cambio completo relativo á cuberta e no caso da caldeira se cambiou a caldeira entera, si quere ata teño a factura. Entón, esta emenda é extemporánea porque esas necesidades xa están identificadas e esas deficiencias as ten que reparar a Xunta de Galicia e de feito que non acabo de entender é como o Grupo Municipal do Partido Popular aproba iso, vota iso nun pleno municipal e vostedes aquí voltan querer trasladar a pelota ao eido municipal. Comprenderá vostede que isto non é serio e que obviamente nos traemos as iniciativas cando o consideramos pertinente. A realidade é que a día de hoxe hai unhas deficiencias que hai que subsanar, que todos os grupos municipais o reclaman así, que é bastante obvio que a Xunta de Galicia se ten que facer cargo, efectivamente xa debería ter asumido esa titularidade, temos que preguntarnos cales son eses criterios que se ten para asumir uns centros e outros non, pero me parece lamentable que vostede pretenda que aceptemos unha emenda que fale de identificar deficiencias que xa están identificadas pola propia Xunta, ademais, e voltar a trasladar isto ao Concello cando é a Xunta a que o ten que asumir. O sea, é un absurdo. Eu non acabo de entender isto. Obviamente non podemos aceptar esta emenda. E ademais, trasladei o que se pide de mínimos. Non se pide ningún centro de saúde novo, ni unha reforma enorme, sino o mínimo. Accesibilidade para as persoas en cadeira de rodas, que non chova, que non faga frío, e vamos, e que o persoal poda traballar nunhas condicións mínimas. Pareceríame bastante lamentable que votasen en contra desta proposición de lei. Pero bueno, oye, se ve de todo nesta comisión, nada máis e moito.